Agora, terceiro de primaria, representará unha obra de teatro chamada O Rei Artur e a Abominable Dama. Aproveitando o proxecto de Mulleres Bravas que se está a tratar no centro, deixamos unha mensaxe. Estade atentos, a ver se acolledes. Agochade, coelliños, de gris veludo as orellas. Voade lonxe, perdices, sobre matos, sobre as xestas. De Camelot cos seus cans saíu a romper o día. El rei Artur da cabalo en terrible cacería. Parabéns, señor. Ningún animal está a salvo das túas flechas. Non hai cazador que poda compararse a ti. Vou-te esmagar. Non poderás escapar. Collerémolo desprevido. Pedirás papas. Detente, Artur, o te arrepentirás. ¿Sabes que non era branco e sagrado? Ninguén pode posuir a vida de outro. Non pensaste nas consecuencias de matar? Que vai ser das crías da osa? A mí que me importa. Eu o que quero é galopar sobre un cabalo, disparar flechas, atravesar o corpo do animal, usar as marcas de alfombra. Prepárate a morrer en castigo a túa arrogancia. Sei que invencible. Rei, vouche dar unha oportunidade de salvar a vida. Sei capaz de resolver un enigma. Atende, que o que máis desexan as mulleres? Douche prazo un ano e un día, regresarei aquí, e se tens a resposta quedarás libre. Se non terás que lutar contra min, e morrerás. Necesito sabelo para salvar a miña vida. Por que non te fillos? O que máis desexan as mulleres é estar todo o día na cociña. Apunta, apunta, escribán. Moitos nenos guisados. Pero que dis? O que máis desexan as mulleres é bicos, apertas. Cala, pecadén. O que máis desexan as mulleres é ir ao ceo. Que hai que oír? Coser e bordar, iso quere. Canto despropósito. Para iso os meteño. Castigados en teatro toda a semana. Anda con cuidado, que pareces una lura. ¡Gardas! Que veñen inmediatamente as damas e os cabaleiros da corte. Menos afagos e dicime, que o que máis desexan as mulleres? Iso está chupado. O que máis desexan as mulleres é facilísimo. Alpallas e xogros de ouro. Que palabra? Non debo dar descanso. O que máis desexan as mulleres se están na casa de coser. Bicos decadentes o ir coser. Pois, eu creo que vestían de seda de terciopelo. O que máis desexan as mulleres é falar e criticar. Iso é o que máis desexan. Serán machis.
Serás machista? Que vos parece? É un machista? Soñar, iso é que máis desexan as mulleres. Eu diría que están moi guapas. Unha voz dulce. Magua, que a raíña Xenebra estea de viaxe. Ela que tan aguda sabería dar resposta ao de unir. Estou rodeado de inútiles. E ti, que dirías, escribán? Pois un hablaron do maridiño. Escribeo tamén. Gardas! Disculpen, majestade. E ti, que desexan as mulleres? As mulleres? As mulleres. Un príncipe al rescate dun dragón. Acabas a lista ou non? Creo que nada disto sirve. Terei que salir de Camelot buscando a resposta. Detente, ninguén pode cruzar a ponte do Tallo do Bao sen loitar comigo. Aparta, cabaleiro, non me obrigues a loitar ou te arrepentirás. Ainda non pasou por esta ponte ninguén que me vencese. Ninguén? Mira, que eu son o primeiro dos cabaleiros de Táboa Redonda. Non me contes batallas pesadas. Acaso tes medo? Medo? Eu? Non tal, o que quero é saber cal é o sexo das mulleres. Para min é cuestión de vida ou morte. Vou de camiño buscándoa. Con gusto. A fin, non ves na maior parte das persoas ter algo interesante que buscar. Benvida, Renato. Benvida, Sir Galván. Como sabes os nosos nomes? Eu sei moitas cousas, moito máis de que imaginedes. Sei ata a resposta do enigma que procurades. Será posible? É posible, jaja. Tamén sei que non a tedes na vosa lista. Daquela, por favor, dinos a resposta. Todo ten o seu prezo, o seu prezo. Que prezo? Dareiche canto queiras, ouro, alfaias, calquera cousa. Non decías as que ven mulleres as que non le gustan as xoias? Quero outra cousa, darasme canto queira. Canto queira? O que eu quero é que un dos teus cabaleiros case comigo. Non quero ser descortés, señora, pero non podes obrigar a ningún dos meus cabaleiros a casar contigo. Mago, entón o cabaleiro de outro mundo acabará coa túa vida. Eu casarei contigo. Que ledicia, queriño. O que máis desexan as mulleres é... Ata outro momento. É unha longa lista moi completa, pero non encontrei nela o que máis desexan as mulleres. Arqueo, prepárate a morrer. Agarda, agarda, teño aínda unha resposta máis. Unha máis. Dima, entón é a última oportunidade. O que máis desexan as mulleres é poder gobernar a súa propia vida. Perdónanos, libramos. Ben verás que vengo pasamos xuntos. Que sorte teño de casar cun cabaleiro tan guapo, tan reso. Celebramos as bodas mañá mesmo.
todo corazón, salváchesme a vida, sempre estarei en débeda contigo, sempre. E agora o camelote. Ai, Galván, triste de ti, que coa dama abominable vas unir esponsais ou destino xeral, pois nin sequera nas obras de teatro é permitido, cando negar a palabra dada, cumplir o prometido. Galván, maridiño meu, achégate que xa estamos casados e tesme que dar rico. Viva! Foi tan terrible. Este abominable dama. Son a dama Ragnet, botaronme un mergallo e teu rico rompeu a metade do meu feitizo. A metade non entende, non chega coa metade. Agarda, podes escoller se debo pasar o día na nova e fermosa como me ves agora para que todos en Camelot te vexen, pero no tiña, cando estemos os, convertireime na abominable dama. Non sei, a noitiña o que quero é darte bicos e abrazos. Ao revés, podes ser abominable dama de día, de noite de día. Esti quen ten que decidir sobre a túa vida. Coa túa decisión rompiches a feitiza por completo. Desde este intre serei sempre fermosa de día, de noite de día.